Satisfacción no executivo boirense polo resultado a nivel participativo e de organización dos campeonatos de España de triatlón por clubs e relevos mixtos, celebrados esta pasada fin de semana na localidade, no entorno da praia de Barraña. Nas dúas probas participaron uns 1.200 atletas chegados dende diferentes clubs de todo o ámbito nacional. Foi un paso máis despois das competicións de duatlón celebradas en anos anteriores, con idénticos resultados. Las otras pruebas que se habían hecho era de duatlón y por primera vez estamos celebrando el triatlón y bueno, encantados. La jornada ha salido fantástica y apostando también por los deportes de élite, sin descuidarnos del deporte base. Para los chavales este tipo de eventos pues hay una motivación extra. O sábado disputouse o Campeonato de España de triatlón por clubs. En primeira división masculina, a vitoria foi para o Diablillos Rivas Mar de Pulpí. Na segunda praza quedou o Arcade Inforjau Santiago e en terceiro lugar o Fast Triatlón Club Natación Montjuïc. En segunda división o triunfo foi para o ANB Triatlón Team Portugalete, seguido do Triatlón Arena Alicante e o Marlins Triatlón Madrid. En canto á terceira división masculina, o podio por equipos foi para o Triatlón Ferrol, seguido do Club Triatlón Águilas Primaflor e o Olímpico de Vedra, que xunto ao Triatlón Arteixo suben de categoría e estarán o vindeiro ano en segunda división. Xa na xornada do domingo disputouse o Campeonato de España de triatlón de relevos mixtos, unha competición que volveu a estar dominada polo Club de Triatlón Diablillos de Riva Mar de Pulpí. A carreira foi dende un primeiro momento moi igualada, con varios equipos alternándose na primeira posición da proba. Pero non foi ata as dúas últimas postas, as realizadas por Marta Pintanel e Iván Gil, cando os madrileños lograron afianzar o seu triunfo. Por detrás deles completaron o podio nesta proba o Cidade de Lugo, que quedou segundo, e o Fast Triatlón Club Natación Montjuïc, que acabou levándose o bronce. Na categoría Open a vitoria foi para o E-Triatlón Valladolid, seguido do AD Sevilla e o EQTR Rodacal Bellen. En canto á proba popular en distancia Super Sprint, o triunfo foi para María Filgueiras e Iván Rego en categoría infantil, e en Ardiana e Pablo Freire na absoluta.